Mira, a verdade é que eu sempre digo que non saio do meu asombro, porque cada vez me teño que desdecir, porque cada día que veño salgo máis aínda. Estou nunha situación de colapso ahora mismo que non lle podría explicar. Primeiro, porque vostede me diga aquí que non está para facer valoracións políticas. Que vostede é un cargo político. Ou vostede fixo unha oposición e un cargo técnico da TVG. Non, é un cargo político, verdad? Designado por políticos deste país. Por lo tanto, un cargo político ten que dar respostas políticas, ademais de técnicas. E se non é así, é mellor que dimite e se vaya. Porque esa é a súa responsabilidade. Por tanto, eu non lle podo asumir esa afirmación que vostede fixo. E, bueno, xa, o tema este de elementos visuais referenciais. Cando se paseaba o señor Feijóo con narcotraficantes e falaban dese tema, poñían ao lado fotos de Pablo Escobar, ou de fardos de cocaína, ou de rapaces chutándose na rúa. Poñían iso. Poñían iso. Cando se está acusando a Baltar de acoso sexual a unha muller, poñían vostedes lupanares detrás cando estaba falando o señor Baltar? Non, verdade? Por lo tanto, hai intencionalidade. E tenemos que empezar nesta Cámara cun barrio sésamo de información, o que é corrupción, e explicarlle para que o entendan, o que é manipulación, e explicarlle para que o entendan, e despois non nos tomen o pelo. Vostede fai moi ben o seu traballo, pero non tome de tratarnos o pelo. E fai moi ben o seu traballo porque utiliza unha canle pública para facer información partidaria e para tergiversar a realidade. E eu se teño unha pregunta sobre o cerco galego. E tamén aí, vostedes tergiversan a realidade, con mecanismos absolutamente espurios, que quedan a veces aí nun segundo plano, pero que son así. E que casualidade que no tema do cerco a televisión pública estea a facer a mesma liña informativa que a defensa que fai a conselleira. É dicir, non son todos, é unha minoría e hai outra asociación. E iso é o que poñen nas súas noticias. A metade das noticias sobre o conflito do cerco teñen que ver con que hai outros que non están de acordo, que son apenas o 20% do conxunto dos cerqueiros. Miren vostedes como titulan a noticia ou como empezan a noticia da manifestación multitudinaria en Santiago de pescadores do cerco. Multitudinario. Ningún só plano, igual que en Vigo, donde se ve esa manifestación. Todos planos antes de empezar a andar. E cando se empeza a andar, ao final da manifestación e de lexos, para que non se vexe a xente que había. Esa é a manipulación que fai a TVG. Pero miren como empeza. A noticia de manifestación dos cerqueiros galegos. E empezan así. Os palangreiros guardeses levan a Malta as súas peticións sobre a pesca da quenlla. Hostia, pero de que estamos a falando? De cerco, de palangre? Temos que explicar tamén cal é a diferencia entre cerco e palangre? É unha casualidade que empecen vostedes falando de outra cousa nos primeiros segundos que cando se engancha o telespectador nunha noticia? Non, verdade? E despois empezan a falar de outras cousas. Pero non é só eso. Na seguinte ocasión que vostedes falan desa manifestación, empezan da seguinte forma. Os mariñeiros do cerco comezan a súa manifestación cun minuto de silencio polos atentados de París. Vamos a ver. Pero vamos a ver. Nos queren tomar o pelo ou nos fan tontos ou directamente xa é tal a súa impunidade que fan o que lles dá a gana. É unha impunidade brutal que é inaceptable. E, por tanto, perdoe este tono que eu non sou utilizar nesta comisión, pero que hoxe estou absolutamente cabreado despois de escoitar o que vostede acaba de responderlle aos compañeiros do BNG. Por tanto, eu tiña unha serie de cousas para preguntarlle, pero que creo que xa non temos moito máis que decir. Cal é a súa técnica? Por que utilizan esa técnica sempre para manipular as noticias? E se queren vostedes que van a continuar facendo así. Non sei para que o pregunto, xa o respondeu mesmo, sí, van a continuar. Porque non é só que desde que estamos nesta comisión, algúns que levamos neste Parlamento o tempo que levamos, esta última legislatura, levamos denunciando isto, e a situación non é que mellor, é que empeora. Fai elementos exponenciais, eso sí, maquillan. Vou a dicirlle un exemplo de como maquillan. Eu me queixo de como, depois falaremos deso. Tratan o tema de Baltar e claro, cando hai a comparecencia de Baltar, non vai a ser que Fajardo se cabrea saque unha imaxen de Baltar, de Fajardo para que se vexa que sí, que fixeron caso 5 segundos. Pero despois o que din é outra cosa. Entonces, xa está ben de que nos tomen o pelo. Eso sí, espero que me responda e lle vou a pedir disculpas porque todos cometemos errores, pero eu vou rectificar cando non comete errores. E cando non comete errores seguindo manifestacións debe de rectificar, non debe seguir continuando a cometer errores. Eu lle pido disculpas porque na pregunta, no corta e pega habitual que facemos os informativos, utilizar documentos anteriores, se colaron dúas preguntas que non teñen nada que ver con esa pregunta. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Para a resposta ten a palabra o señor